ler. E empeza a ler que é a novela. A novela empeza por o final e o final é o principio. Cando termina de ler o manuscrito, el está diante o rapaz, está diante do lume da lareira, está pensando cantas noites os avós pasaron contemplando aquel lume, moitas veces en silencio, non porque non tuveran cousas que decirse, sino para rumiar o que se dixeran durante o día. E vólvese e ve detrás del unha estantería onde o avó guardaba as revistas, os libros e as cartas. Lía as cartas e guardábaas ali. Pero ve unha carta que está en blanco, collea e estaba cerrada. E iso hai no que ler, porque senón estoulles destripando a novela. Moitísimas gracias. Se queren fazer algunha pregunta tanto a Gerardo, a Manuel ou a min, a ti non. O Gerardo cura sen salud, non quere ninguna pregunta. Xa só que máis me impactou a min do libro tamén as cartas estas que vai recibindo do pai. Ah, sí. As cartas esas, sí, porque che levan a rumiar, a meterte para dentro, a vivir desde lonxe o que estaba vivindo ali, a contarche, e claro, eso lévanos a toda a xente nosa inmigrante. O que me dice Manuel ahora faime pensar, non sei se algúns de ustedes estuveron na presentación do último libro de poesía que fixemos aquí, que era de Antonino, que eu decía na presentación que a poesía de Antonino levábanos, non era unha distracción, levábanos ao meollo da cousa, non? Bueno, pois as cartas que o misionero vai recibindo cartas de amigos, e no fondo vese que as cartas dos amigos son contestacións a cartas que ele escribe, pero el non hai ningunha carta del, as cartas son todas de amigos, pero os amigos vanlle contestando a preguntas que el supostamente vai faguendo. Entonces, onde se ve a problemática real de que el vai vivindo, toda a problemática espiritual, porque a outra vaina, a tensión esta do día a día, da guerrilla esta, ela vaina describindo, pero a que vive el interiormente, en realidad son os amigos os que van escribindo. Gracias, Manuel. E en blanco tamén ten, nesa última carta, explícase o título de por que a novela se titula En blanco, non? E ademais foi un final inesperado, foi un final que non o esperas, que te deixa de decir, terminou pero volveu a empezar. Claro, sí, terminou e o comenzo outra vez. Hai outra páxina que esa sí que me ocurriu a min directamente, que é onde o misionero conta a despedida, porque claro, hoxe ir a Colombia ou ir a calquera sitio é ida por volta, non? Eu lembrome cando en Barcelona, cando eu era un neno, a xente de Loures se marchaba a Barcelona e moitos morreron sellos pais e non viñeron ao enterra. E para un galego o pasamento dunha persoa tan querida como un pai non voltar aquí é terrible. Hoxe non son só os de alá, os avós van aos bautismos, ás primeiras comunións, a calquera cousa van a Barcelona. O outro día, o último que eu estuve en Barcelona, cheguei un pouco tarde ao restaurante, estaban todos, e saímos unha expresión moi galega, dixo, o fiadeiro chega á porta. Eu pensei que seríamos 4 ou 5 e aquelo era, o pueblo de Loures estaba todo no bautizo en Barcelona. Bueno, pero cando o misionero marchou a Colombia non ocurría eso. Eu concretamente botei 5 anos sin volver a España para nada. E volvín porque me viñeron, porque senón eu non houbera habido, non? E lembrome eu, cando mirei así para atrás no coche que me levaba a Vigo para coller o barco, e vin os meus pais que quedaban chorando cunhas hasta aquelo, ainda hoxe se me pon os pelos de punta cando eu lembro. Eran das despedidas da nosa xente que se marchaba a América ou que se marchaba,
despois da guerra nos anos 60, cando se marchaban indan a Alemania, quen viña outro día? Non viña naide, non? Bueno. Pero mañana, solo un cachiño máis, verás o persoaxe, unha persona moi forte, unha persona moi segura dela mesma, unha persona que sabía o que iba e sabía que iba por axudar. Sí, claro. Que verás, igual que dices que os pais quedaban aí chiños de babas, chiños de todo, e ele sabía que tiña que ir, porque tiña moi claro dentro de la seguridade, el foi o que me impactou. Sí, ao mesmo tempo quixen faguer do personaje un personaje portador de valores, é unha persona que ten a súa identidade moi ben definida, aínda que nos momentos de crisis, pero aínda nos momentos de crisis el seguir para adiante sabendo perfectamente o que, de tal maneira que o personaje cando volta a Europa, a España concretamente, marchas a estudiar a Francia, e hai unha frase, non sei se te lembra, Manuel, el anda, claro, o personaje que eu poño é un líder en Colombia, non? Entonces, cando está na universidade, concretamente vai á Sorbona de París, e fai unha reflexión unha noite e dice, Dios mío, pero as miñas mulas nunca araron estas ladeiras e as miñas ovellas nunca triscaron nestos pastos. Que coño fago eu aquí? Se en Colombia é onde me necesitan a min. Eu le estou levando aquí unha vida de burgués, de estudiante, aínda que el, cando estaba estudiando na Sorbona, el pagábase os estudios e os tickets de restaurante barrendo. O sea que, pero sí, plantease ese problema. O sea que a preocupación del era constantemente aquela. A xente que precisa axuda e tal. Un valor del constante. Además, son todo valores. É impresionante do libro que son todo un cúmulo de valores, por todos os lados, e valores moi puros, valores moi sentidos. Hai outra anécdota. Estou nos cansando xa. Hai outra anécdota. Está un misionero, eso ocurriu-me a mí, conto no libro, eso ocurriu-me a mí. É un paralelismo. Sí, gracias, Pili. Dice que non é autobiográfico, pero sí que hai paralelismo entre o personaje e a súa vida, porque todo moi... Sí, hai cousas que coinciden, exactamente. Bueno, hai unha... Estaba dormindo na miña choza e sinto como se estivera un burro, unhas ovellas triscando pola beira da miña choza, non? Levántome e vexo un homiño que anda dando voltas mirando, pero como a choza estaba aos oscuras, non vía nada, levántome, saio, non conocía aquel señor. Dice, que quere? Que anda fagendo? Padrecito, quero alumbrarme a mi difunta. Dice, que dice? Unha borrachera negra. Quero alumbrarle a mi difunta. Dice, pero que quere dicir usted? Que quere que eu faga? Que me venda unha vela. Dice, pero estas horas, home. Sí. Mi difunta está pidiendo que le encienda unha vela. A muller del enterráramosla o día anterior, mordera unha serpiente. Claro, aquí falamos moito das serpientes, pero casi de memoria, pero ali as serpientes morden, non? Porque hai unhas serpientes que son terribles. Morderon unha serpiente, enterramos o día anterior, el, seguindo o velorio que habíamos tido, seguía ca borrachera, lembrome perfectamente, no funeral, na ceremonia que tivemos antes de enterralo, aquel homiño estuvo no fondo da iglesia, absolutamente apenado, seguro, absolutamente seguro, non? Carajo, muere el Partido Liberal. Todo o tempo. E outro contestaballe, mueran os conservadores. Os dous que estaban no entierro, que habían estado no velorio, era para dar desahogo á súa tensión, evidente, como ocurre tantas veces, non? Para desahogarnos da tensión que moitas veces estamos falando dun auténtico drama e tragedia, e ven algo e dixe,
e botámonos a rir. Dice, isto non toman en serio? Claro que toman en serio, Bueno, pois, collín a vela, vendinha, non sei se marchou, se a comeu, se que fixo ca vela, ou ia foi a vender para poder comprarse un vaso de ron máis. O caso é que o home marchouse tranquilamente coa vela. Outra que tamén me ocorriu a mí, como dice a Pili, é completamente paralela. Eu cando fui a Colombia fui en barco. Eu nunca había andado en avión en España. Nunca na vida había... Me parece que nunca había visto un campo de aviación tampouco. Bueno, sí, en Lisboa había visto un campo de aviación. E teño que ir de Bucaramanga a San Pablo, que era a miña misión. Era cerca, pero había 400 kilómetros. Pero ali é unha distancia cerca. Colombia é tan grande como Portugal, España e Francia xuntos. O sea que ali un viaxe é... Eu para ir ver o obispo gastaba 4 días. Tiña que ir unha chalupa, un cabalo, un jeep, outro barco, outro jeep desos de alquiler, chamaban de taxis, que andaba por trochas, non había. Na miña misión, que tiña 100 e pico kilómetros, non había ni un kilómetro de carretera, ni uno. Collo unha avioneta da Shell, desta compañía petrolera, en Bucaramanga, deixame ao outro lado do río Madalena, pero naquele entonces eu era a primeira vez que iba a misión e iba a enseñar un compañeiro, e o compañeiro conocía o piloto da avioneta e dice, oye, fai algunha maniobra para que aquí o padre Manolo se poca en avión, sube, baixa, eu iba así, e dice yo, non, vai, busco o aeropuerto e aterriza porque o matamos, no, pero antes de matalo tiña que aterrizar. Coño, empeza a dar voltas, e digo, por que non aterriza? Dices que tenemos que esperar que echen los cerdos fuera de la pista de aterrizaje. O cuidador do aeropuerto saiu, botou os porcos fora e logo aterrizamos. E está cheo, xa lle digo, estas non é cañada en nada a eso, pero é para romper a tensión constante da novela, porque a novela si ten tensión e é dura nese sentido. Ah, claro. Sí. Por suposto. Non. El tiña información. Digamos que a guerrilla non sabía que o padre era amigo do exército. E o exército non sabía que tiña amigos na guerrilla. Mais ben, os guerrilleros desconfiaban que el... Claro, porque o exército viña a misa, a misión e todo eso. O que non sabía o exército era que o misionero conocía os guerrilleros. Non sabían. E máis, contase na novela que isto non sei se lle ocurriu a un misionero concretamente, contoumo, e eu penso que porque o único que estaba nesta situación non era eu, eran todos os que estábamos naquela zona de Bolívar e Antioquia. A zona era tan grande como España, máis grande que a Galicia, vamos. Era onde estaba o fuerte da guerrilla, que non era as FARC, que as que fixo o acuerdo agora o goberno colombiano, era o Ejército Nacional de Liberación. Pois o sacerdote, os guerrilleros lle pedían información de por onde tiñan que ir para escapar do exército, porque os tiñan encerrados nun cu de saco e íbanos a matar a nós. E o compromiso que lles puña o misionero era que coa información del non podían utilizar para fazer daño non só ao misionero, sino absolutamente a nadie.
pero pasábanse por o Arco de Triunfo as informacións, como o exército igual, iso é evidente, non? Sí, sí. Contase na novela que o que fai desconfiar o exército é unha metedura de pata. Todas as novelas teñen que ir dando pistas para chegar ao final, claro, ten que explicar o final. Entonces, unha noite viña o misionero de ter unha reunión e de ter misa nun pueblo alejado donde el tiña a sede da misión, que era un poblado, non era unha villa como Berín, non, era un poblado onde había unhas cuantas chozas, pero alrededor desta choza había pois un diámetro de 100 kilómetros que viñan aquí máis ou menos todos a este pueblo, a misión. Tiñamos unha cousa onde tiñamos o médico, as escolas. E unha noite viña o misionero e danlle o alto. O sacerdote pensou que eran os guerrilleros, dice, non pasa nada, non? Veño da misión, pero era o exército. Buenas noches, mi capitán. Dice, padre, usted non sabe que hai toque de queda a estas horas. E o misionero meteu a pata. Dice, usted sabe que yo no corro peligro. O sea, aquí todos corremos peligro menos usted, claro. Aí colleu esa mão. E aí empeza precisamente o lío. No, él neste... Explícase perfectamente. No, explícase perfectamente. O misionero non, porque é o exército que o vota precisamente. É o exército que expulsa o misionero. O sea que el procura ser sempre equidistante, pero o exército, o capitán acusa unha vez de curar os guerrilleros no posto de sanidade que tiña na misión, non? E dícelle o misionero, dícelle o capitán, usted está curando guerrilleros, dícelle o misionero, nin eu nin os médicos que están aquí sabemos quen son os guerrilleros, pero dice, e aínda que os soupera, curaríos o mismo, porque eu non curo guerrilleros, nós aquí curamos homes, ou mulleres, seres humanos. E o capitán contesta e dice, no señor, hainos que deixar morrer ou rematalos. E dice o misionero, dice, para iso non conte conosco, curarémolos sempre que veñan. E non pregunta, como a usted non lle preguntamos quen é, e dice o militar, pero non somos militares, non, ustedes son seres humanos. E iso, aí foi onde empezou os problemas do misionero, porque hasta entonces pois era o misionero, pero aí xustese o, digamos, a quiebra, non? Normalmente todo o drama ten tres partes. É a primeira onde se plantea, aí planteas o problema, e logo desenvolvese, e a última parte que é a solución. Exactamente, sí. Ese é. No, o misionero, máis ben, hai, bueno, dime, é hora. Hai outro momento que chaman ao misionero, pregúntanlle por que está a favor da guerrilla, e ele dice, non, eu non estou a favor da guerrilla, aínda que o meu ideal é o ideal da guerrilla, pero non estou de acordo co que fan para lograr ese ideal, é dicir, matar campesiños. E pregúntalle, ademais, dice, como ustedes que queren fazer xusticia, repartir a terra e salvar aos campesiños, para avanzar
os únicos que morren son campesiños, exactamente. Entonces él estaba pillado por esta situación. Gerardo. De todo o que levas contando, dedúcese de que hai un orden ou unha especie de gran pai por encima de todos, é dicir, os colombianos soldados en guerrilleiros en campesinos non se entenden entre eles, da que parece ser que teñen a mesma vida, as mesmas costumes e as mesmas cuestións, e sin embargo si respetan o orden eclesiástico ou religioso. Si vos teñen como se fora unha outra cosa a que hai que obedecer, e sin embargo nin a súa vida nin a súa forma de vivir nin a súa forma de nosa vida non conduce, o sea, non leva a esa conclusión. Tú a que crees que é de? É certo, ali eu era a máxima autoridade naquel radio de 100 km a redonda, si, a real era esa. A pregunta é, quen dá esa autoridade? Claro. É difícil de contestar a pregunta, Gerardo. Non sei exactamente. Esa autoridade, concretamente, eu perdina desde que o exército descubriu ou pensou que o misionero había tomado parte. Entonces, de alguna maneira, ao tomar parte, él mesmo estaba contra este orden que dices tú, porque tantos guerrilleros, hai que dicir que moitos dos guerrilleros era xente da teología da liberación naquele entonces, non? Que predicaba unha justicia, un orden social diferente da situación de injusticia en que estaba vivindo a xente, non? Entón, o exército, ao pensar que un tomaba esta opción, estaba tomando contra él. De alguna maneira era así, porque o exército defendía as cousas tal como estaban e a teología da liberación dixo que eso non se podía conservar así, desa maneira, evidentemente. Donde ven esa autorización? Pois pode ser esa autoridade. Pode ser que os colombianos, a religión en Colombia, polo menos onde eu vivía, que eu vivín sempre cos indios na montaña, eu sempre vin 5 anos cos indios, non? E falaban o castelán como a min, desgraciadamente, porque eu houbera aprendido outra lingua, a lingua deles, pero así non. Teño que dicir que eu aprendi máis dos indios cos indios de min, moitísimo máis. Entre outras cousas, aprendín e descubrín con eles a cultura galega, porque eu estaba sumergido na cultura galega hasta entonces, e cando vivín con eles descubrín o diferente que eran as culturas. Respondendo a tua pregunta, Gerardo, a cultura, a religión dos indios tiña moito de religión precristiana, ou mellor dito, os primeiros misioneros colonizadores predicaron e foron moi inteligentes, calcaron a religión nas estruturas religiosas que les tiñan precristianas. Entón, eu penso que a autoridade viña aínda de que os indios vían o misionero como a Pachamama, como todo aquilo que tiña como orden establecido precristiano. Penso que viña de aí. Penso que viña de aí, no? Creo que na novela algunha vez apunto esos. De outra maneira, prácticamente eso ten explicado. Non, eso ten explicado. Nin económica, nin de ninguna maneira que te levese... Nada. É máis, eu tuve a suerte de que eso foi no ano 69, no ano 72 me expulsaron a min de Colombia. Se fora hoxe a mí non me expulsaban, a min como fixeron con moitos misioneros en todo Latinoamérica, como fixeron cos jesuítas en República... onde foi? En República Dominicana, non é República desa, en Salvador, exactamente. O veron feito comigo eso hoxe, claro. Con compañeros míos fixeron xa naquele entón. Que ocorre que eu xa naquele momento era un pouco conocido. Hai unha anécdota que tamén conto no libro, na novela. Cando a min colleronme na misión, meterme nun barco, nunha chalupa, vamos, nunha canoa, leváronme a Cartagena, e en Cartagena meteronme nun avión, baixa custodia de Cartagena a Bogotá,
acompañado de 2 policías. En Bogotá fixéronme un xuicio militar, puxéronme na sala de alta seguridade do exército onde estaban todos os detenidos e as imágenes da xente máis buscada de Colombia e un entreles, claro. Bueno, eu xa non era buscado, xa estaba collido. Viñeron ali uns tíos destos así. Eu tiña que faer así, para lle ver a cara. Uns papeles firme. Non firmo. Firme. Non botaron a má a cintura como eu fixen con aquel borrachiño, pero era igual, dice, firme. Dice, que non firmo. Dice, ustedes ganan a tortas, pero en forza de voluntad non me gana. Non firmo. E marchouse, non firmei. Viñeron e trouxeron os papeles todos manchados, o pasaporte. Chegou a hora do avión, colléronme. O avión parara en San Juan de Puerto Rico. Pediño ao capitán se podía baixar porque paraba 3 horas. Dice, no, usted está detenido. Moi ben. Bueno, pero cando subimos ao avión, eso sí, tuveron a deferencia de eu viña en primeira, Viña en primeira porque se vou atrás con moita xente, ao mellor ao baixar escapo, non? Viña en primeira ao lado do ministro da Agricultura, Jaramillo Campo, recórdome como se fora hoxe. E Jaramillo Campo, o ministro da Agricultura, estando eu ali, un deles, viña a reunir dos campesiños ás que eu iba. Eu era un líder, perdóneme a butade, era un líder entre os campesiños de Colombia. Tiña un periódico fundado que lían todos os campesiños de Colombia. Do periódico tamén se fala aí moito na novela. E estes campesiños que estaban todos incendiados, cando chegaba o ministro non o querían deixar falar, subía eu e dice, por favor, cállense, escuchen ao señor ministro, todos en silencio sepulcral. E o Jaramillo Campo dice, ¿qué padre? Pero también, dice, pues mire usted, tiene usted la gentileza de pagarme un viaje a España, se lo agradezco muchísimo además. Dice, dice, ¿cuánto los...? Pero al volver dice, bueno, ya le informarán. Me imagino que usted ya está informado, pero si no, ya de los detalles le informarán. Fomos falando de otras días. Perdón, si alguien quiere levantarse con toda libertad, que se levante, que se vaya, Sí. O protagonista de Blanco, podemos decir que é un verso solto. Sí, é un verso. É un verso solto como tal. Un elemento do establishment ou está máis cerca da teoría da liberación? Non, él é dos fundadores, ademais, da teología da liberación. Yo dice aí. É o protagonista, claro. Eu tiña que poñer a un protagonista que estuvera para lle ocurrir. Claro, a novela ten que explicar por que lle ocurren todas esas cousas. E unha das explicacións é precisamente a teología da liberación, porque ele encarna. El na novela encarna. Na novela non se explica exactamente que é a teología da liberación. Vese o que é a teología a través do que fai o personaje. Sí. El non é un verso solto porque despois xa do protagonista, que foi feitos reales, expulsaron a outros cuantos misioneros da mesma misión. O sea, non da mesma misión, do mesmo... Porque na misión estaba eu solo, pero o que lle chamaban o vicariato de San Jorge, que era pois sobre 300 kilómetros ao longo do río Madalena, pero outros 300 internándose na selva, non? Claro, aquí dicimos 300 kilómetros, dice, coño, aquí é 50 ciudades, non? Ali ninguna. Bueno, agradezcolles infinitamente a atención que prestaron, disculpas se os aborrecimos un pouco, e hasta a próxima. Moitísimas gracias.